O Concello de Pontevedra resta importancia ao informe presentado por Ence no que se desbota o traslado da pasteira. Segundo o estudo, cambiar a factoría de ubicación é inviable, xa que ningunha recolle os requisitos que precisa. Dende o noso punto de vista, esta consultora ten unha función amanuense, é dicir, escribe o dictado ou as ordes da empresa que lle paga. Cando Ence contrata este tipo de informe, pois está claro o que vai a dicir e non nos sorprende en absoluto. Sí que sorprende que o faga dunha forma tan burda, non? E que non disimule. O informe está asinado pola enxeñería EDOM, que segundo o goberno local é a mesma que Ence encargou os informes que presentou ante a Audiencia Nacional e a que realizou o plan sectorial da pasteira. Que Ence tense que quedar en Pontevedra porque o único río que parece que ten caudal neste país dos 2000 ríos sexa o Lérez, pois parece non que non se axusta a criterios obxectivos, non? Parece que o Lérez é o novo Amazonas e, dende logo, nós non podemos compartir este tipo de conclusións. Gulías asegurou que non é casual que Ence publique o informe neste momento cando está pendente de coñecerse a decisión da Audiencia Nacional sobre a súa prórroga ata o 2073. Ademais, insistiu en que o Concello mantense nas súas intencións. Non, a insistencia de Ence por quedarse en Pontevedra é simplemente para seguir disfrutando dos privilexios e dos beneficios a custe cero que ten esta ubicación. Ence en Pontevedra ten un terreo gratis. Ence en Pontevedra ten un suministro de auga gratis e son estes privilexios os que o goberno local se enfronta e se seguirá enfrontando os que fan que Ence siga comprando vontades, comprando informes. Tamén se pronunciou sobre este informe a Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra. Dende a PDR consideran o documento inadmisible e aseguran que se trata dun novo intento de chantaxear a poboación e as administracións.